Nos dixemos a xente que entendíamos que era bo firmar contratos homologados porque era a posibilidade que nos víamos de estabilizar o mercado e de estabilizar o sector. A verdade é que, por outra banda, aquelas adegas que facían contratos homologados tiñan prioridade a hora de cobrar subvencións na mellora e na modernización de industrias agrarias. Entonces, básicamente, a situación na que nos atopábamos desde o ano 2009 e desde o noso punto de vista esa situación se viu truncada, se viu totalmente truncada a raíz xa do ano pasado que hubo algún intento e a raíz deste ano que hubo, eu creo que están en parte conseguindo reventar todos eses acordos que en definitiva é o gran problema que temos ahora mesmo en Rías Baixas. En Rías Baixas está pasando varias cousas moi importantes. Estamos querendo fazer ver que hai un excedente enorme e que as adegas non se vendeu ningún viño. E iso é verdade a medias. E a verdade a medias normalmente é a peor das mentiras. Si hai adegas que venderon viño en Rías Baixas, si hai adegas que aumentaron as ventas de viño do ano pasado para este ano, e hai adegas que non foron capaces de vender o seu viño. Pero non foron capaces de vender o seu viño porque na situación de crisis na que nos encontramos no mercado local é moi difícil, baixou o consumo. No mercado nacional tamén é difícil vender. E esas industrias, esas adegas non están preparadas para intervir ou para vender ou para defenderse no mercado local. Esa é a verdadera situación. Que pasa con esas adegas? Esas adegas teñen moita forza no Consello Regulador. E esas adegas este ano tiñan claro que era o ano de reventar os contratos homologados. Como o fixeron? Moi fácil. Seguindo a corriente. Mirad, este ano, eu creo que aquí tamén, pero aquí había un estudio do propio Consello Regulador que decía que había un aumento de producción importante. Que había un aumento de producción importante nas viñas en xeral. Polo ano, polas condicións, desde agosto xa se sabe, xa é conocido e existe, circula e eu vi ese estudio do Consello Regulador onde vi o estudio que había un 15% máis de colleita que no ano pasado. E iso non quere decir que estamos ante unha colleita toda chata. Sí. Eso non quere decir de ninguna das maneiras que estemos ante un ano insalvable. Estamos ante un ano dunha boa colleita e vimos dun ano dunha colleita normal tirando a boa. Pero si era claro e si estaba bastante exteriorizado que se iba a generar ese rum e que se iba a generar ese exceso de uvas para reventar os acordos. Estas adegas, conocendo que había un aumento de producción, esas adegas, sabendo que había ese exceso de producción, deixaron de granos. Mirad, si é certo que hai máis producción que non. E tamén é certo que todo o volumen de Rías Baixas non pode ser para empachar da maneira que empachar. Toda a cornisa cantábrica produce menos vino que produce ou que recolle unha cooperativa da Mancha. Entón, non estamos falando dun volumen de viño que satura no mercado. Estamos falando dun volumen de viño e unha cantidad excepcional que son 38 millóns de kilos. Hai un poder que vende máis dese volumen de viño de mesa. Por lo tanto, non é un ano excepcional por mucho que nos queiran facer. Que pasa? Que si hai máis cosecha que un ano normal e si hai un desaxuste entre o máximo que permite producir o Consello Regulador e o que realmente, entre o máximo que permite producir o Consello Regulador e o que realmente produce máis. E iso tampouco non é casualidade. Desde sempre, non nesta subzona, pero noutras subzonas, fundamentalmente non saben desde sempre, se generaba un excedente de viño. Generaba un excedente de viño que o que facía era baixar o precio. E o que se decía a adega é, bueno, que entre no cupo, paga o un precio. E o que vai fora do cupo, paga o precio. Iso é o que está pasando este ano. Que pasaba hasta o ano 2006, 2007 ou 2008 casi, co anterior reglamento non había sancións. Non había sancións. Entón, o pleno
ou acabar a epidemia, reuníase e dice, bueno, pasamos estes. Podemos sancionar, vamos a sancionar, non. E conseguían que tenían que revisar o precio. Generar o expediente, tú cobrabas un novo precio e outro novo. Coa aprobación do novo reglamento, non podían perdonar esa multa. Entón, no ano 2009 e no ano 2010, sancionaron a agricultores porque se pasaban do rendimento. Perdemos en conta que eso non era efectivo, porque os agricultores podíanse defender jurídicamente contra esa sanción e das casi 600 sancións que puxeron, eu estou seguro de que non van a cobrar ninguna. Teñen 60 expedientes do ano 2009 e cerca de 300 expedientes do ano 2010, pero que están en proceso administrativo, que van a ir a un contencioso e que van a ter moita dificultad para poderlos cobrar. E neste ano apretaron as adegas que collían o cupo, que collían o exceso de cupo, e dixeron, cuidado, que por reglamento nada non só vamos a sancionar o viticultor, senón que vamos a sancionar a adega. O sancionar a adega inmovilizando o viño toda a adega. A adega, eu creo que equivocadamente tomaron a decisión de non coller, en principio, ningún kilo máis de uva co que realmente había. Eso na teoría. Como se arregla na práctica? Todos sabedes, é práctica habitual e xa é generalizado en todos os lados que existen, hai moitas adegas que teñen carnes sin actividade. Que está pasando este ano? Hai unha produción durante os anos, é certo. Hai unha produción que ao mellor había que haber controlado no seu tempo. Iso é traballo do Consello Regulador. O que non hai maneira de controlar é desde que as uvas están maduras. Desde que as uvas están maduras, as uvas sempre que as adegas que ella entran nas adegas. Que pasou este ano? Encheron os seus cupos e agora as adegas están ofrecendo a 45 céntimos para que recollen as uvas que xogaron. Esas adegas que non son capaces de vender o viño e que están generando un doble problema: excedentes de viño e máis adiante xa o veredes van a aumentar o mercado de venta de viño. Por lo tanto, nesta situación sobra viño por todos os lados. Qual é o verdadeiramente penoso de todo isto? Si hai excedentes, si realmente sobra viño, ten que haber mecanismos de control e temos que mirar a que adegas se cobraron subvencións. Tú cobras subvencións durante todos estes anos, a súa obriga é vender o viño. E as que non, e as que venderon o viño e querían comprar máis uvas, tiñan que haber deixado comprar uvas. E, por exemplo, as cooperativas tiñan que haber, porque tiñan que coller a produción dos socios que estaban paradas. Se os rendimentos aumentaban, esa produción aumentaba. Que vos quero decir con isto? Que detrás disto estaba ben pensado por un grupo pequeno de adegas generar unha bolsa de viño en B que reventaba os precios e que reventaba os acuerdos. E esa é na situación que nos encontramos agora. Eu non entro nin quero entrar en se as uvas son ou non son de calidad. Para cada un, as res son as millores de todas. O que si vos digo é, estamos nunha situación moi delicada como denominación de origen. E estamos nunha situación moi delicada porque o que está en xogo xa non é nin tan siquiera o rendimento e as uvas que poden quedar colgadas este ano, que é moi importante. O que está en xogo é volver á situación anterior do ano 2006, donde non hai contratos, donde non había contratos homologados, donde non había ningún acuerdo de precios e donde cando nos sentamos a negociar na mesa do viño en marzo do 2006 falábamos dun precio de entre 70 e 80 céntimos e despois temos conseguido fixar un mínimo de un 10. Por lo tanto, nos o que lle pedimos á Consellería e ao Conselleiro é que convoque a mesa do viño o antes posible, que nos diga e que mire si hai excedentes nas adegas, que nos diga e que mire que mecanismos de control puso en marcha o Consello Regulador para que non entrara uva de fora, e que nos diga e que mire que ten pensado para renovar os acuerdos de contratos homologados e os acuerdos sectoriales para vindeiros anos. Porque mirad, ben ou mal este ano aquel viticultor que tiña contrato homologado, a adega coa que tiña o contrato ten a obriga de collerse toda a uva que tiña contratada hasta o máximo que permita o rendimento do Consello Regulador. De aí para arriba non ya pode coller.
pero para o ano que ven non hai ningún precio de referencia nin ninguna obrigatoriedade de coller absolutamente ninguna obra. Ao final a obra van a coller, pero van a esperar ao último momento para coller o máis barato posible. Nós, o que queremos, no que estamos ser un grupo importante entre viticultores e adegas, que sí firmamos contratos e que sí queremos na estabilidade, presionar a Consellería de Medio Rural, presionar ao conselleiro para que o antes posible convoque a mesa do viño de Rías Baixas e empecemos a falar do problema de stock que temos este ano, do problema real que temos este ano e, sobre todo, de evitar a especulación que podemos ter en anos sucesivos. Non é tan difícil, só fai falta creer. Ahora, temos que empezar xa, porque senón vamos a empezar a oír o cuento de sempre de que as bodegas están cheas, de que non venderon viño, de que non van a coller uvas, de que non van a pagar as uvas e de que vamos a empezar nun ano en declive sin ningún tipo de acordo. Como están as cousas a día de hoxe? Levamos petando, levamos queixando, levamos facendo actos de protesta desde o día 4 de agosto dun xeito bastante reiterado e eu creo que si o lunes, si mañá, diante da Consellería de Medio Rural hai un número importante de agricultores que di que este ano o movimento especulativo dunha parte da industria de Rías Baixas contra os viticultores para baixar o prezo, escenificando de que teñen que quedar uvas colgadas, non o van a consentir, de que hai un grupo importante de viticultores que sabe que hai unha maneira de entender isto a través de acuerdos coa industria para manter un precio mínimo e que ese vai ser o futuro de Rías Baixas, porque o que estamos generando é que, por exemplo, unha adega importante de Rías Baixas son e estén permitindo, e cando digo que estén permitindo non estou acusando a nadie, porque me imagino que non o van parar, que compre o kilo de uvas albariñas a 45 céntimos e o metas nunha bodega do Ribeiro porque comprou Jerez a 60 céntimos. Claro, son uvas fora de carné, pero son uvas como as outras, porque encima son as máis maduras porque foron as que quedaban por mucho. Cando entran a facer viño non se sabe se están dentro do cupo ou se están fora do cupo. O gran error foi non darse conta que había a produción que había, e si se dan conta, porque eles tiñan estudios, e é unha empresa de viño que fixo un estudio e que clavou a produción, o aumento de produción que había con respecto ao ano pasado, que era un 25% máis. Este ano hai un 25% máis de produción que había o ano pasado. Non se generou a necesidade de cortadas, non se generou o cupo suficiente, entrouse nunha bolsa de viño en B e ese viño, unha parte está nas adegas, unha pequena parte, moi pouco, vai a quedar nas cepas e iso vai a reventar absolutamente todo o mercado, a non ser que un grupo de adegas chega a un acuerdo para xuntarse e vender o café, que non é tan difícil. É dicir, qual é o problema? Mira, o problema é moi sencillo. Unha bodega de 400 ou 500 mil litros hoxe non dá vendido o viño onde se vende o viño, que é no mercado exterior, porque non dá mantido os gastos de poder ter un vendedor en Estados Unidos ou de poder atender pedidos en Asia ou nas zonas donde se consume máis viño, porque en Europa estamos en crisis, porque en España estamos en crisis e porque esas bodegas cada vez son menos competitivas. A bodega que move 2 ou 3 millóns de litros ou 4 millóns de litros non ten ningún problema, vendeu todo. Que ten que fazer os pequenos? Xuntarse. Se lle temos que axudar a xudar, que é o que non pode pasar o que está pasando este ano? Que é o que está permitido a Consellería? Que pase o mismo que nos pasou desde sempre, que cando hai un problema, que remuvas un colgar e baixe o precio do kilo de uvas un 40 euros. É importante o lunes que haxa moitos viticultores de Rías Baixas para pedir estabilidade no sector, para pedir seriedade no sector e para pedir, por exemplo, algo que desde o noso punto de vista ten que ser a pedra angular para empezar a traballar de novo, que é a actualización dos censos de viñas e de propietarios. Eu non sei aquí como é a casuística, pero imagino que máis ou menos. Hai moitas viñas plantadas que non ten dereito, pero hai moitas máis carnés que xa non ten viñas
porque as viñas están abandonadas. Pero eses carnés están nas bodegas, eses carnés valen para meter os excedentes, pero a un precio moito máis barato. É iso o que reventa. Iso é o que reventa absolutamente todo. Se o censo estuvera actualizado, cando se acababa o grupo non había onde meter un kilo de uvas. E pola conta que tiña non había un solo kilo de uvas excedente. O que pasa é que eles saben que teñen maneira de meter eses excedentes a un precio moito máis barato. E saben que no Consello Regulador pode aprobar o que quere. E tamén vos digo máis. Levamos denunciando isto desde o principio. Nos creemos na calidad do vino. Nos creemos que para ser unha denominación de origen seria ten que estar a cabeza dos viños de calidad, e o está. Pero tamén entendemos que a calidad é un parámetro que fixa entre o que compra e o que vende. E se o que compra é un tío chulo que vai presumindo de calidad e que entende que a calidad é moi pouquinhos kilos, pode decir ao agricultor: a mí trasme 5.000 kilos por hectárea que se vou pagar a 10 euros o kilo. Ahora, está comprobado que na calidad influye a cantidad, pero influyen moitas máis cousas. E que dentro deses parámetros podemos facer libremente entre arregueiro e agricultor. O que non podemos é decir, no, aí vamos a generar unha bolsa de viño para que sobrevive por todos os lados para avisar o precio medio, porque a última nadie deixa o viño tirado. E o viño, como antes, levaban al Albariño, a bodega terra rectoral de Ubia a 45 céntimos. Ese Albariño vai aparecer no Ribeiro. Ese Albariño vai aparecer no Ribeiro. E o que non aparece no Ribeiro vai para fincas de 4 hectáreas que están a montes, que están a xestas, pero que no Consello Regulador están de ano. E que están a xestas van a dar viño. Este ano, en Días Baixas, as xestas van a dar viño. É fácil actualizar o registro. Pero é fácil que un ordenador poñer a base de datos da Xunta ou a base de datos do Consello Regulador debe levar de un informático, pois, non sei, son 6.000 que tiña que meter a mão, en 2 días falla. O que llevo unha semana e fan falta 3 kilos. A Xunta ten unha base de datos actualizada, onde cando tú plantas faz un impreso P, cando tú arrancas faz un impreso A. Non sería o millor, pero sería unha actualización importante. O Consello Regulador non utiliza a base de datos da Xunta. O Consello Regulador utiliza a base de datos do ano 96, donde só hai as primarias, por lo menos de todos, e donde hai adegas que teñen carnés con fincas que xa non producen, pero que siguen estando dadas de alta. Por lo tanto, isto é a galiña dos huevos de ouro. Este ano non aviso. Este ano, máis ou menos, hai unha certa producción, pero a cousa vai a ir a máis. Porque se este ano os viticultores, os pequenos viticultores non din que xa basta, o ano van a ir a moito. Poñelo ben é relativamente sencillo. Agora, o que temos que demostrar é que os que queremos facer as cousas ben somos máis que os que queremos facer as cousas mal. É que pesa máis 2 ou 3.000 viticultores, que son os viticultores reales que hai. Poden ter 5.000 no censo, non hai 5.000 viticultores reales. 2 ou 3.000 ou 3.500, ou que eles saben que hai, porque eles saben. Os que hai, se hai e teñan máis forza que 4 ou 5 tramposos, porque tamén nos digo unha cousa: o 70% da industria, en cuanto a volumen, non en cuanto a número de Rías Baixas, quere facer as cousas ben. Pero ese 30 que sempre mandaron, que son os mismos de fai 20 anos, que tiñen a Marisol sentada, que quitaron a Marisol, pero sigue o Ferreiro e sigue o outro, o que queren demostrar é que aquí mandan eles. É que cando eles queren din que non venderon o viño, e cada unha ten que valer a 50 céntimos. E cando eles queren, van ao viticultor e din: non cumplas o contrato que eu pago xa 2,50 €. Os que agora están empachados, o ano pasado, especularon coa uva. Os que agora vos mandan cartas para deciros que non van a cumprir, o que non van a cumprir coa acordada nos contratos, o ano pasado denunciaron na mesa de seguimento aos agricultores que non cumpriron porque lle pagaban máis. Por lo tanto,
non é para arreglar o problema deste ano, non é para arreglar o problema deste ano, é para arreglar o problema deste ano e o problema de anos sucesivos, para que a Xunta convoque a mesa e para que na mesa cada un digamos o que temos que decir polo que somos e polo que representamos. E aquí trataremos de levar a xente en autobuses, hai que estar en Pontevedra ás 11 e para comer volvemos a estar aí. Agora preguntas, dudas, sugerencias. Pero isto, señor jefe, cando veo o señor Fraga aquí a Armo, que pensaban que iba a traer máis jaras para Armo, veo traer unha pila de fame, porque esta era pan de hoxe e fame de mañá. Estaba visto, pero aplaudíenlle, pero agora que lle aplaudiron a Fraga, que lle sigan aplaudindo, que sigan cantando. Eu non teño piño, que vivo do xornal, pero estame pagando, pero que lle aplaudiron a Fraga, que lle sigan aplaudindo agora, te metan a sopa que lle levan a Fraga para a Xunta. Si hai unha situación seria, ahora mismo hai... E me espera máis, que cando outro Feijóo, que lle levan para Madrid. Ahora hai a tendencia de que din, non, é que non montáis non nos ha... E hai alguna vez que nos ha dito, fan as cousas ben, onde se fan máis de por la mía, é o mismo. Nos montáis non nos ha faceres algunas cousas ben, e outras menos ben. Digo as bodegas, hai bodegas que fan moi bons viños, os mellores viños, e é certo, os máis premios están de aquí, pero hai de todo. O que é importante é entender que isto só se vai para adiante se eliminar entre todos. A mí hoxe por la mañana me decían que hai un grupo importante de cooperativas e de bodegas que están incluso por intentar firmar contratos aunque a Xunta non nos convoque. E os produtores, a ver, a quen podemos obrigar este ano a que lle colla as uvas? Ao que ten un contrato firmado. Porque si é certo, nos decíamos, oye, xa que hai as uvas, aumentar un pouco, pero só se pode obrigar a coller uvas a que a bodega ten firmado un contrato co viticultor ou a cooperativa ou socio ten que coller toda a produción amparada. O resto, se unha bodega mañá e dice eu non collo unha uva, nada máis que teño contrato postal, todo dito. Pagou o ano pasado, tan feliz. Se incumpliu algún contrato, millor. Que pasa? Que os contratos teñen que ser os que marquen a cantidad de subvencións que cobran as bodegas. Iso foi no espírito que se fixeron os contratos e iso que temos que seguir as incluir. A delas que hai compras non caen non compran. Ahora, se compran con un contrato, vai a cobrar máis subvencións para que non compran. Porque claro, que ahora din que non venden, para vender unha porquería de 400 ou 500 mil botellas, ao mellor paparon 300.000 euros de subvención para a comercialización. Quedaba para tirar o viño e pagar a súa. E iso é o que temos que empezar a decir. É dar un paso máis para decir o que me decía o señor das plantacións novas, home, claro. Qual é o problema? Se hai excedentes, se están estancheros, como vai a seguir plantando? Habrá que facer unha base de datos e uns dereitos de plantación por denominación de orixe. Se non hai que vender o viño, pois dedicados a vender o viño e comprarlos a nosa súa. Que non pode ser que non venderes o viño e seguir plantando fincas que vos subvencionan ao tempo. Que vos subvencionan ao tempo. Iso se pode parar. Podemos exigir A ver, si hacemos un os dereitos sempre. Vamos a ver. Aquí os montes son badares negros, non? Aquí hubo comunidades de montes que se dieron os montes para fulminar os pequenos están as plantacións e todo de balde, hasta incluso cerrados por cuellos e ainda quedan con carsos, hostias, agora hai un esto de viños. Non se fan máis plantacións a las tantas de soluciones. Non, pero claro, é que se vamos a ver. Iso é de uns anos, en salida, pues, volves outra vez. É para que somos, non matando. Non só que lle queremos decir é, oye, tú non das vendido viño, pero por non plantar máis viños, por lo menos subvencionadas. Tú non lle podes obrigar a nadie que planta viño, pero por lo menos non vai a dar subvención para plantar máis viñas. Ou os créditos teñen que ser de días baixas, porque, mirad, no mundo do viño, gracias a Dios, Rías Baixas é a denominación de orixe máis grande de Galicia. Ainda así é unha insignificante. A cooperativa de Villarrobledo colle máis do doble
da producción que coñe Rías Baixas. Por tanto, aquí somos pequenos. En Rías Baixas, si entran 600 ou 700 ou 800 hectáreas de dereitos de fora, rompen o equilibrio de aquí. Si esas hectáreas as compran as adegas privadas para plantar, están fastidiando os dereitos de aí, porque despois deixan tiradas esas uvas. A mí me hace moi bien que plantan. Vamos a ver, no, pero plantan porque hai unha autorización da Xunta. Estás a plantar por iso. Pero porque firmamos os comuneros. Porque somos todos. Pero iso xa yo dixen non aquí a máis de... Porque firmamos os comuneros. Non podes entrar. Se non lle firmáramos os comuneros, non plantan. Pero bueno, plantan porque firmamos os comuneros. Pero de onde saíron eses dereitos? Son dereitos galegos. Son dereitos que veñen de Teruel. Ahora están entrando dereitos de Teruel, están entrando dereitos da Casa de Dios. Hombre, claro, si na Mancha meten 600 hectáreas, é o que ten un viticultor pequeno, non sei nada. Pero hai que vivir con 600 hectáreas que pode quedar un ano nun plan entre 3 bodegas ou 4 bodegas, non estou falando de nada. Reventa todo. Reventa todo. Non reventa ese ano, reventa daría 5 anos con esas hectáreas que ten a producción. Por lo tanto, deso é do que temos que falar na mesa do vivir. Pero por lo menos temos que nos enganchar e ser capaces de sentar. Eu creo que é importante que vos animedes, que vos apuntedes, que chamedes a Luis, que poñemos un autobús ou dos, que non hai ningún problema, pero que o lunes viñades aquí, vamos a Pontevedra, facemos unha boa manifestación e vamos a exigirse que nos tomen en serio, que é o máis que nos debe vivir. O lunes é mal día, non? Ainda hai un día. Xa cerran as bodegas só. Non digo que... Bueno, claro, pero eu tamén estou hasta a nariz e digo domingo que non hai nadie. A ver, podedes mandar a alguén da casa e isto é como na guerra, que non vale para matar, vale para o Valentín. Pero antes que haxa quen queira ir, porque o normal é que vai ao chofer solo nestes casos, pero antes que haxa quen queira ir, é o lunes que hai problemas, porque non unha compañía que se pode hacer. O lunes é que eu xa me último día aquí de Lima da Treixadura está mal. A ver, eu digo, nunca vai ir a ver de todos. Fixemos unha día 4, fixemos unha este lunes pasado, o martes. Facemos outra mañana, seguro que hai máis. Eu creo, e por lo que me decían hoxe, están a punto de convocar a misa. Eu creo que a partir de mañana que estemos ali, se había xente, se vai a convocar a mesa na misa, van a decir, no, é que temos muchísimo vídeo nas bodegas, vale. Temos muchísimo vídeo nas bodegas. Primeiro, quanto cobraste dos subvencións? Que capacidade de vender tes tú? Porque vamos a ver, é decir, eu podo ter moito viño na bodega porque non teño vendedor. Se teño un par de furgonetas con 2 distribuidores, porque hasta aquí hai que ser un profesional de cojones, pero para vender viño vale un distribuidor, o sea, unha furgoneta. Eso vale para vender 50.000 litros ou 40.000 litros. Pero para vender 600.000 litros unha furgoneta xa acumulado de litros se fai a como hai. Hai que non ter moito quilómetro. Pero tampouco non tens capacidade suficiente para ter unha persona só. Entón vas a entrar un distribuidor. E o distribuidor como funciona? O que unta máis é o millón. Ese é o mundo deles. Ese é a profesionalidade que tiene estas adegas. Entón andan a untar os distribuidores. E o distribuidor anda a untar o camarero que responde do seu vídeo. Ese é toda a profesionalidade que eles ten. Eu venho a un restaurante e quero, eu compro unha botella e pago na caixa. E calza allí, pois eso, 3 euros por un vaso de viño, 4 euros por un vaso de viño e pago o gordo. Eso é toda a profesionalidade adiante. Pero para eses non repercute ninguna pérdida. Cando hai problema, dicen, no, aquí temos a quen quitar. Quitamos os agricultores, que se hai quitado toda a vida, están a consumar. É unha mano roupa, bota, non é? E digo, bueno, pois venga, non lle collemos a uva e a tomar por saco. Outra cousa que se me olvidaba. Se hai alguén que teña contrato e que non lle colleran a uva, que o faga saber xa. Que mande un escrito á comisión de seguimento. Pode falar con Luis, podemos facer desde a extensión agraria de donde queráis. Os que teñen contrato homologado teñen a obligación de collerlle toda a uva amparada ao precio que está marcado no contrato. E o precio é cobrado cos euros. Non hai volta, nin hai descuentos, nin hai nada de nada. E digo-vos, eu estou na comisión de seguimento. O ano pasado, na zona do Rosal, sancionouse con 2.000 euros a un agricultor que tiña un contrato feito con a adega e con outra e pagaba máis e vendeu yo agua. E as adegas estaban como hacían para sancionar ao agricultor. Este ano, se fan eso, hai que sancionar por lo menos a 30 ou 40 adegas.
porque eu non sei, pero por aí arriba estaba facendo todo Dios. Hai unha de ellas que dixo: hasta que me entregaste o ano pasado a €1,10. Desde que me entregaste o ano pasado hasta o fin do cupo a 0,80. Ya que te pases do cupo a 0,45. Eso de onte na zona dos Salgueiros. Collas todas. Decía unha muller que na organización contra ele, nadie decía, non sobran porque a xente na buscar, porque a xente é barata. E queren romper a baixa. Queren romper a baixa. E teñen o beneplazo toda a consellería, porque si é certo, e hai que reconocer. Coa anterior consellería, coa consellería de Suárez Canal, non lle houberan deixado facer isto, porque non lle deixaban, e xa certo, e nos termos de moita caña a Suárez Canal, e fixo moita cosa máis, pero nesto do bien é certo, e hai que reconocerse que os acuerdos partiron de apretar as regras. Que pasa? Que agora se botaron no lazo e 4 ineficaces pequenos, porque hai un grupo importante de regras. A regra que venden en Estados Unidos non pode andar a especular un kilo dúas. Primeiro, porque fixo un contrato en relación onde non ten un precio fixo, ten un precio según o precio que paga o contrato homologado. Por lo tanto, ele interesaría pagar o precio bo, porque ela vai ao valor según ese precio. Se baixa este, baixa de venta. Se sube este, sube de venta. Eses non queren baixar o precio. Eses están a firmar contratos. Eses decían os dos que, aunque non nos convoca a xunta, eles firman contratos homologados privados. Pero claro, non hai maneira de vincular que non ten, que son o 30%. E non representa máis do 10 ou 15% de volumen. Pero o seu valor non é abierto. Porque mandamos eles. E porque tamén é certo que nesto este sindicato quedouse só. Os outros sindicatos, un Promisión e outra Corporación, votaron a favor de que se especulara o precio de auga para chegar a esta circunstancia. E por eso estamos onde estamos. Eu decía hoxe, xa está, eu creo que é evidente, decíame un bodegueiro, porque mirad, nesto hai todo o que engane. Hai bodegas que dixeron, bueno, se sobra un pouco de uva non vai pasar nada, porque eu vou coller ese sobra e vou deixarlle ao meu precio. Pero claro, non sobrou un pouco de uva, sobrou muchísima uva. E ao sobrar muchísima uva deixou muchísimo precio. E a uva que se paga a 45 céntimos vai facer viño de un 50. E o bodegueiro que pagou a uva a un 40, a ver como venda o tiene viño a un 50. Porque ahora as bodegas que están enchendo coas obras son dúas grandes: Rectoral Gumi e Mar de Fraga. Dúas bodegas grandes. As pequenas ahora están pilladas. Onte decía unha bodega de 300.000 dixos que tiñan razón. Era mellor haber absorbido o viño. Era mellor, aunque non me haberades vendido, buscar onde sacar, descalificar, vendelo a 30 céntimos, porque non reventaba o mercado. Repartíamos ese gasto entre todos, porque o viño estaba aí e non cabe en cabeza humana que un agricultor vai a tirar uvas porque é normal, porque costa moitísimo producir e se as pode vender nas tiras, e o facemos todos que temos uvas. Eu pediríamos, na medida do posible, que o lunes vaiades os que poidades. Eu comprometo-me despois do lunes a volver aquí. Eu sei que o lunes non acabamos, sei que o lunes vamos a dar un paso importante porque sei que vai haber moita xente. E, sobre todo, a pensar que se nos movemos, isto só lle vai a facer ben as días máis. Decía o gerente do Consello Regulador, te estás cargando na denominación. E se non, estás cargando tú. Estás cargando tú porque permitiches a mamán de tramposos que se esconderan detrás de ti e que che demos a ti as hostias. Por que hacer? As hostias, ao Consello Regulador hai que darllas porque as merece. Pero que está detrás son esas 4 ou 5 bodegas que mandaron sempre, e que están agachados, e que se non te fixas que non se ve. E isto só vai a facer a cagar isto. Eu creo que xa nadie discute que hai que actualizar o censo. Eu creo que xa nadie discute que non é creíble unha discriminación de orixe con 40% das tarjetas estén en mans de Mónacos. 40 non, pero máis de 20 sí. Cuidado, tá, non me de meu sogro, pero meu sogro xa morreu, agora repartiu no entre dos, ya da miña sogra que está na bodega. A ver, xa non está falada. Temos un caso de un tío que foi ao Consello Regulador a protestar pola bodega, pola tarjeta dun irmão, e dixo, espérate, da tua amiga, e levaba 10 anos sin entregar un coño sobre.
Tiene que darle tarjeta a cada agricultor. E a tarjeta tiene que decir a verdade. E iso pode ser facer porque a verdade é menos que a mentira de individuo. Entón acabaron os excedentes, xa o veredes. Non hai un excedente máis. E cando se acabe, acabouse. E se queda alguna piedra para tirar, pero non queda para reventar, que é pouco que queda esperar. Vale. Eso. Seguiremos de aquí sobre as 9. Sí. Nos sitios de costumbre. Xela, desde aquí da... Apuntar o que todavía nos llevamos. Millón non lo buscan no coche, pero non que... Perdedes unha mañana, salimos de aquí ás 9, ás 2, estamos de volta. É Pontevedra, É Pontevedra. Pontevedra. É Pontevedra diante da Xunta. Diante da Xunta. Diante da Xunta. Para que convoque a mesa do viño. Para que frene aos especuladores que queren reventar. É que senón pode denunciar. E cumpriron. Sí. Valmiñón. Sí. Valmiñón cumpriu os contratos. 11 de... Ainda levou máis uvas de Barcela. Sí. Así ser os contratos de uvas que nunca levaron. Non lle podemos exigir a alguén que non ten contratos que nos compre, de verdade. É dicir, o que temos que exigir é o que ten contratos. E tenemos digo unha cousa. Eu sei, estou seguro de que volva a haber contratos. Facede contratos. Oye, vos falade moito do contrato, pero o contrato moito non o fan, que se o fan, como faz? Hai o 80% dos agricultores que vendemos non temos contrato, e non o fan, vos falade só o No, a ver. Non deixo nada, agora vos falraxes, vos recibir contrato, e non o fan. Ahora non, pero fai 2 anos así. E deixo nada, tampouco, estás moi equivocado vos. Deixo nada. A laxa é a grande esta de aquí. A grande de aquí, a grande de aquí. E non o fan, non o fan, non o fan así, sabes que o mismo o compañero noso do outro chico así contratos, que non fai? A ver, na medida do posible, a ver, Estamos a falar, a mí me parece que estamos a falar de moi ben das uvas, pero estamos a falar que a maioría desta zona non hai contratos, porque non nos fan. a ver, hai varias cousas, a ver, mirad, nesta zona hubo un grupo de alegas importantes que compraba Monteñi que cerrou. Outro grupo de alegas importantes que compraba Monteñi que los solamente. Vale, eu digo vos, que fai 3 anos, a mí non é aquí, pero noutra zona me puxeron a saldo, porque firmaron os contratos a 1,40 e o furado tinha vendido a 2 e pico. Entón, se non te fan contratos, busca que enchufaba. Fai 2 anos todo o mundo facía contratos. O ano pasado todo o mundo facía contratos, andaban por as uvas. Que pasa? Non pensamos, digo, mirade, non fagades ao millor contrato de todas as uvas, pero polo menos o que fan os agricultores de Castilla. Vos sabes o que fan os agricultores de Castilla? Os agricultores de Castilla ofrecen a cooperativa fazer contrato. Eles fan contrato hasta que cubren os gastos que ten. Aseguran non perder. E depois digo, se ven un ano bo, co contrato perde un 30%, porque claro, o ano pasado o contrato era un 40 e os bodegas que pagaban un 90. E a 2,10. Entón, perdías. Se non xo fan, é certo, ten razón. Nos que intentamos que todas as alegas fan, tenemos digo unha cousa. O primeiro ano, no ano 2006, fixeron 70 e pico, no pasado fixeron 900 e moitos. E non se fixeron máis de algunhas alegas que eu vos digo, porque os agricultores non fixeron, digo por máis. Hubo agricultores ao ano pasado. E iso é generalizar, non é lifado que non está na misa. Que restringiu o contrato para vender 30 céntimos máis caro. É dicir, neso, joder, pois este ano van a ter que comer. Na medida do posible, se é posible, facer contrato, porque vos estabilizar a venda. Non va a vender unha locura, vayamos a cubrir e deixar unha parte sin contrato. Pero o ano xa non hai. O ano xa non hai, como non aprendemos o ano, non hai. Viticultores na Ría Baixa. Dime a relación de contratos con viticultores. Digo yo non posso. Dime a relación, ¿vale? A esa relación. Máis dun 30%, pero un. Escoller que zona, porque para mí a zona... Para mí a zona de Barbuñón ou de Cambado, da zona de... Eu digo que a hora pasada, na comisión de seguimento, moita albonera, dixeron, de decirle aos agricultores,
fan contratos co Dea, que estamos por que quería facer contrato no pasado do Dea? Primeiro, porque había a sensación de que faltaba unha. Cuando pasaba había a sensación, por eso cuando estaban tan enfachados. Había a sensación de que faltaba unha e segundo, porque sabían que o por fora iba a andar a 2 euros, a 12. Hai unha adega que este ano fixo contratos aí no mes de junio e non la pagaba. Entendes? Cambiou o rollo. Que pasa? O que fixo contratos en 2 anos perdeu moito dinheiro, pero este ano ten o principal contrato. Na medida do posible, buscar adegas que fan contrato. Tú se apretas, mira, se fai 2 anos apretas a adega facía o contrato porque non querían perder dinheiro. Ahora, está non se queren compensar de todas formas, eu pediríamos outra vez máis que vayamos máis lejos, pero pidamos máis que sigamos intentando apretar para que tomen as decisións en base aos viticultores e non en base ás adegas, porque xa non unha cosa, todas as decisións que se toman, tomanse para favorecer as adegas. Se as adegas interesaran convocar a mesa, estaba máis que convocada. E máis, no Ribeiro, unha adega sola xa conseguiu que se convoca a mesa do Ribeiro fai dentro de 2 semanas. Eu supoño que a mesa do Ribeiro convocará inmediatamente, pero só lo podría que convocará que después de Casola ya está con todos os viticultores non convocar. E por eso vai faltar desta vez. Ya hai días que é mellor, en vez de ir á viña, ir a arreglar a venta das uvas do Alto Vega. Seguro que é cortar o lúpulo para o sentido cortar las piñeras todas e cortar o lúpulo, dejamos pero podemos echar a piñera machicando. Non te engañes. Non debe engañar. Oxe. No. Aquí, vamos a ver, estás haciendo unas políticas de unos controles. Sí. Bueno, yo non sei pero o que vai tirando ese tipo de con el lúpulo, ahora subvencionan e vamos tirando, non marchamos aquí, e non mandamos con la atención. Eu creo que temos a solución. No, se non collemos e imos ou matamos a guardia civil porque non teñen servicios. Para arreglar os excedentes. A ver, cuando vai a deixar o precio do ano que ven é cuando se negocia o ano que ven. Eles querían convocar a mesa antes da vendimia. O ano que ven ponte no peor. Se convoca a semana que ven, de 15 días. É que vas a ver, hai que pensar que en marzo que xa se van a decir que venderon todo. Tú crees que van a chegar en marzo a vender? Oye, tenes razón, 2 euros que vendimos todo. Eres o que querían, e o que pediu un sindicato, era que se convocara a mesa antes de esta vendimia. Porque así xa apretaban o ano que ven e dicen, bueno, pues o ano que ven pagamos menos como este ano vas a pedir que cumplamos os contratos para organizar. E o que vos digo é que po ano que non vai deixar. Home, non hai que ser moi inteligente para ver que po ano van a intentar deixar. Que lle vamos a pedir nós? Mire, nin deixar de subida. Facemos un sistema de indexación. Si sube o sulfato, si sube o gasoil, si baixa o precio do viño, subimos, se non baixamos, é dicir, temos que ir a unha fórmula que nos quite do regalo. Non regalo de decir, eles teñen... Pois coite non manchen por precio. Porque non era pode que eres unha machada de estar cortando as espigas. É solucionado. Ahora está solucionando o punto final. O sea, o vendeu traballar, o punto final. Pero vos, a comunidades agrarias, como sindicatos todos, non fodes capaces de fai 3 anos dicir, señores, cumpos da fora, aquí hai que restringiros, os con esta maneira. Outro, non veñades con vida, non veñades con historias. Boleteiros que teñen 40 a 50.000 kilos en tarjeta, por os cupos. Despois as eleccións, as rodegas non sancionadas se la cobran. Ese é o mal, ese é o mal. Eu creo que non pode ser iso. Ese é o mal. Pode ser populista para estar no teu puesto. Pero estamos tendo a dificultad aquí, sí, pero pode ser populista que está no teu puesto. Ser cristiano, que na tarjeta tiña 30.000, 40.000 eu tamén. É compras. Eu tamén. Sí, para non ter vida vendes. Xa, eu tamén. Eu anduve un talento totalmente entrado en cambio. Mira, non ten razón. Eu anduve un talento totalmente entrado en cambio e eu sigo... Deixa-me falar. Mira, Unión Sagraria presentou desde sempre... Oye, eu aquí teño ido moita vez. Presentamos os planes de reestructuración só con
si gobernara eu, podía decir a culpa foi túa. Eu podía decir a súa canal, oye, a culpa foi túa, ou fixeches ben isto. Isto que está a usar da regra do precio vai pasar por ano, entón xa non está. Mira, no ano 2006 non firmamos os contratos que firmamos, a uva iba a 70 céntimos. Este ano, se apretamos, pro ano a uva non me la van a vir a ofrecer a 50 céntimos, porque eu xa vos digo que a menos dun euro non firmamos. E se apretamos a consellería para que diga que as bodegas que non firman non cobran subvencións, xa verás como firman, porque o primeiro ano firmaron os contratos 3 bodegas. O primeiro ano firmaron os contratos 3 bodegas. O último ano non chegaban os viticultores a nada, e todo Dios quería firmar contratos. Por qué? Porque o que non firmaba contrato non cobraba subvencións. A bodega. Hai algún que colle demais? Claro, claro. Que hai carnes falsos? Claro, claro. Pero temos que denunciarlo entre todos. E que é os que se denuncie. Eu sei tamén de viticultores que van tiraron 12.000 kilos de uvas ao chao. Porque a miña uva non revende ningún mercado. E tamén sei outro viticultor que ya vai a tener 45 céntimos e teña sorte de non pagar compensa. Entende? Isto é cosa de todo, non é cosa de vir aquí a decir fixeste mal. Non, se é un rato. E o que ya vai a pagar 45 céntimos sin cupo fai mal. Fai mal, é millón castigo. Porque os 45 céntimos non van a sacar de mise. E van a meter máis mise por ano. Bueno, perdóname polo tono. Moitas gracias. Vámonos.